Este é un acto de denuncia de que o novo hospital de Vigo se vai a construir sin un laboratorio central. Co que significa isto? Que todas as analíticas que se fagan en este gran hospital, en este futuro gran hospital que vai a ser privatizado, sostenido por unha empresa privada, van a ter que ser transportadas hasta o Meixoeiro, onde se vai a facer a analítica e ter o resultado, e logo ese resultado terá que viaxar outra vez cara ao hospital. Por lo tanto, se retrasarán os resultados das probas que se pidan. Co paso do tempo entre que se fai a extracción e se fai a analítica, tamén se perderá a fiabilidade nos resultados e, por lo tanto, se empeorarán as condicións en que son atendidas os pacientes. Esta pérdida dese laboratorio central deste hospital, que pretende ser un gran hospital, é un dato máis do que está a pasar. A empresa constructora construye un hospital sin ese laboratorio central e o Sergas vai a ter que facer obras no Meixoeiro para facer ali un novo laboratorio que a súa vez despois, nun paso seguinte, poderá ser privatizado. Todo o que nos tememos é que o novo hospital de Vigo non teña laboratorio central e un paso previo para privatizar o que é o laboratorio central de toda a área sanitaria de Vigo, igual que pretenden facer no futuro con todos os laboratorios de Galiza. É dicir, un paso máis na privatización, na venda dos servicios públicos ás empresas privadas, amigas. O feito de que unifiquen todos os laboratorios, os unifiquen e os trasladen fora do gran hospital, supón un risco para a saúde. Por exemplo, todas as determinacións de microbioloxía, o importante que se aplique o antibiótico adecuado no tempo máis curto posible unha vez que se diagnosticou unha enfermedade, pois ese plazo se vai a ver incrementado co tema do traslado das mostras cara ao laboratorio do Meixoeiro. E, polo tanto, ese incremento de tempo que vai a pasar entre que se fai a extracción e se ten o resultado e se aplica o tratamento, o que vai a incrementar o nivel de mortalidade da cidadanía tamén, porque non aplicar os tratamentos axeitados, especialmente en enfermedades infecciosas, é especialmente grave. Polo tanto, xa se sabe que canto máis se demoren as analíticas en este tipo de cousas, máis incrementa a mortalidade. E o sabemos porque hai datos na literatura científica que din que os fines de semana, cando non funcionan os laboratorios centrais, só funcionan os laboratorios de urxencias, se incrementan as complicacións e a morbilidade de todas as enfermedades que ocurren o seu diagnóstico no fin de semana. Polo tanto, nos vamos a topar con que este gran hospital, este futuro gran hospital de Vigo, vai a funcionar como se estuviera sempre de fin de semana, porque todas as mostras que se fan aquí van a ter que ser trasladadas a outro hospital e iso vai a incrementar as complicacións dos pacientes que están ingresados.